Opa, xentiña boa. Vaime chegar un oloroso, un Porto, un Pedro Ximénez, que neste caso imos facer unha salsiña e imos a traballar con un produto hoxe que, mirade, este sorriso non o vou a quitar creo en todo o día, porque son destes produtos tan galegos, tan galegos, tan galegos como o meu apelido, destes que nos sentimos orgullosos de que nos representa no mundo inteiro, non? Como pode ser a castaña. Pero vamos facer unha cousa. A castaña a temos e a disfrutamos en moitas casas solamente durante unha época do ano, cando é a castaña fresca. Pero ao longo de todo o ano temos un produto que é riquísimo, que é a mesma castaña, pero que moitos non sabemos traballar ou non sabemos que facer con ela, que é a castaña pilonga. Pois con iso imos a facer hoxe algunha cousiña, con iso e con algo máis. Cunhas carrilleiras de porco, que claro, unhas carrilleiras de porco vai facer un estofado e tal, moitos teño feitos. Ademais, a carrilleira de porco é moi agradecida, porque o comensal podes pedir por unidade, non? Tantas carrilleiras por comensal e tal, está tan ricas, tan ricas. Pero hai un xeito, que creo que xa fixemos unha vez en Está Chegou, que para min é o fulminante. Como queres unha carrilleira de porco? A prancha. E veredes, vou decir como se fai o truquiño para facelas, porque, bueno, non me vou a enrollar. Imos a presentar o produto. Carrilleira, unhos allos tenros, un dente de allo, unhos pementos de piquillo, un pouquiño de cebola que xa teño aquí cortada en anaquiños moi pequeniños, unhas patacas, un pouquiño de caldo e o viño, un oloroso, vale? Que nos faltan? Faltannos as pilongas. E para iso temos o fantástico, o mellor, a Rafa Durán, que ese é capaz de montarse arriba dunha gaivota e recorrer, subir polo río Miño onde faga falta a traernos o mellor produto. Chamamos por el. Veña, Rafa, trae unhas pilongas para aquí. Oído no souto, chef, claro que sí. Pero castaña sí, porque estou nun dos mellores sitios onde están as mellores castañas do mundo. E cun especialista. Pero pilongas? Pilongas, elo. Sí, elo. Castañas pilongas. Castañas pilongas tedes? Por suposto, Rafa. Ah, sí? Claro que hai. Ah, vale. Pois sí, sin problema. Imos velas. Pois, como decía, aquí estou co especialista, con Ramiro, de Castañas Petelo, e que sabe moito de castañas. Como empezastes co tema das castañas vos? Pois... Porque isto é unha empresa familiar, non? Unha empresa familiar, estamos meu irmán e eu, e bueno, un pouco querendo darlle uso, algo de utilidade, máis que a castaña en fresco, pois empezar cun secado tradicional para poder xogar coa castaña durante todo o ano. Nos recordo que están aquí no Souto, en Allariz, en Ourense, como non terra de castañas, Galicia terra de castañas. Cando chega a castaña, entón, que facedes con ela? Non, sin máis é que chega a castaña, vaciámola no sequeiro, hai que encender lume por baixo para que vaya secando a castaña, sí. Remexela a diario varias veces, e despois é un proceso de secado os que poida durar entre 9 e 10 días. E pasan eses 10 días, non? 10 días máis ou menos, que facedes con ela? Pois toca un pelado da castaña, unha vez xa que ves que está ben deshidratada, un pelado que sí que utilizamos unha máquina para o pelado. Por un lado sae a castaña, por outro lado sae a casca, e unha vez que xa está pelada, chega o proceso de escollido, porque non toda a castaña é perfecta. Entón, a min se me encarga o chef, como reporteiro recadeiro, que lle leve castaña pilonga, que é a castaña pilonga? Porque ainda non o sei. Pois mira, dentro deste proceso de secado, unha vez estás escollido, que é a castaña perfecta, enteira, é a que se lle denomina pilonga. Vale. Ah, ou seja, que isto que vexo aquí, esta castaña seca, deshidratada, non? Isto é a castaña pilonga. Tal cual. Vale, e vos facedes máis procesados a parte... Claro, unha vez nos procesos de escollido pode haber castañas ou que se tostan máis no secado, claro, un secado que non é moitas veces moi uniforme, se poidan tostar máis, que incluso no pelado se poidan romper, que esas son as que vamos usar para a fariña porque non estén esteiras, e despois as propias castañas que poidan ir pudrindo, que incluso non valgan porque tuveron o bicho ou tal, esas son as que é o que chamamos de estrío, que se destinan despois para alimentación animal, é dicir, non se usa para os nosos produtos. Vale.
Vale, entendo. O sea, que facedes fariña e por iso facedes despois que hai un cheiriño, hai un arrecendo aquí dentro, amigo, a pastelería, verdade? Sí, claro, é o que un pouco fío do que falábamos antes de usar a castaña durante todo o ano e aparte de facer este produto virxe que como lle chamamos, non, que poida ser a castaña deshidratada e despois moída, pois un pouco se transformado para que a xente que o desexe que poida degustar os produtos a través do uso da fariña para a repostería. Magdalenas, pan, de todo, non? Magdalenas, bicas, galletas... Pois eu creo que din co sitio, chef. Non me negarás, esta é a castaña pilonga, non? Tal cual. É a que lle podemos mandar ao chef. Directamente. Pois dá boa conta dela, amigo, fai unha receita como se merece e a disfrutar. E nos aprender contigo. Graciña, Ramiro. Nada, moitas gracias a vos. Aí andaremos. Sí, señor, pois aquí as temos. Mirade, comezamos a traballar? Veña, vou vos contar. Vou comezar ca castaña, ca protagonista. Vou coller aquí un caciño. Ben, vou coller dous, porque o outro vou cocer a pataca. A castaña pilonga é a castaña seca. Se temos tempo, o día anterior, poñémolo en auga, igual co garabanzo. Dun día para outro, hidratamos e queda completamente hidratada. Agora mesmo, está dura, está deshidratada, pero que non tedes tempo, polo que sexa, ou que queremos facelo, que nos ocurra agora mesmo, que é o que vamos a facer, o único que vai precisar é un pouquiño máis de tempo de cocción. Nada máis. Polo resto, a temos cocida. E unha vez que a teñamos cocida, aí podemos traballar con ela para salteala, para facer un mollo con ela, para facer en pó e incorporala, eu que sei, a unha maionesa, por exemplo. Vale? Hai cantidad de cousas que se poden facer con ela. O interesante de todo é o sabor que ten a castaña. Eu creo que a todo o mundo fainos sonrir. Fainos que... Porque... Quen non puxo un zoncho de castañas ao pescozo cando era cativo, non? Quen non o puxo? Quen non estuvo aí asando castañas cunha tixola ou no forno da casa? Os que vivimos en pisos e demais, non? Ben, pouquiño de auga para as patacas e para as castañas. Aí temos dous caciños. Imos aló. Lume! Ben, ao 9. As dúas, sal. Aí está. Por aí. E por aí. Moi ben. E comezamos. Cas pilongas. Para dentro. Vou arrimar as cousiñas para aquí. Para o meu carón. Aí vai. Ísimos a marcalo. E as carrilleiras, de verdad, as carrilleiras... Buf, vai haber aquí pejas. Vai haber ondanadas do que dicía Manquiña naquela película, sabedes? Pois iso vai haber. Porque, de verdad que solamente o recendo xa... E cando fago na casa me dicen pero que estás facendo, como ulen? E son as carrilleiras, están moi ricas. As pataquiñas teño xa lavadas, Vai capela para dentro. E agora sacamos unha tixola porque, como vos decía antes, imos facer unha salsa. Unha salsa que nos vai dar unha alegría, vai a molar esa tixola, porque despois preciso outra, si. A grande a deixo para despois. Así me entra todo xunto. E con esa salsa precisamos isto, o dente de allo, o caldo, o viño e a castaña cando este cocida. Mentres tanto, imos rustrindo un pouquiño a cebola. A cebola, canto máis pequeniña cortedes, mellor. Porque despois, neste caso, moitas veces as salsas o que facemos é meter o brazo batedor ou meter o pasador de puré. Pero neste caso, a castaña cando este cocida vou integrala na salsa machucando cun coitelo. Gústame que nesta receita quede atópense os anaquiños. Pero iso para o voso gusto. Si queredes, oye, pois nada, quero unha salsa máis fina, máis limpa, máis brillante, máis tal, colledes, para min, o pasador de puré e sacades esa salsiña. Que non tedes pasador de puré?
brazo batedor. O brazo batedor xa sabedes o que pasa con el, pois rompe un pouquiño esa estructura molecular, salta un pouquiño a cor, cambia un pouco, pero vamos, isto xa estamos falando de poder facer cunha cousa ou con outra, non vos compliquedes a vida, por favor. Ben, cebola, para dentro. Aí o temos, xa, aí esta musiquiña como mola. Sí, culler de pau. Ti me vales, ven para acá. Unhas voltiñas. Aí está. Aí, pouquiño a pouco, mirad, o teño no 4. O teño no 4. Ben, un dente de allo. Que tal? Sí, non? Un dentiño. Elo. Non sei na horta para que vai estar logo. Que bon é o allo, Bueno, non sei se é bon. É o que din os médicos, eu teño fe nel. Que non me canso de repetirlo, sabes por qué? Porque é como moito allo. E os cativiños tamén encantalles o allo. Si, eses non van pillar moza, nin mozo, nin nada, vamos durante anos, como sigan así. Moi ben. Imos retirar isto, veña, fora. E aquí, lisquiños, pequeniños, finiños, con amor, con paciencia, aí. Non atopar despois na boca aí un anaco de allo que se meta aí no medio dos dentes. Eu encantado, Eu digo por vos. Vou coller este coitelo que é un pouquiño máis grande. E gústame máis. Os coitelos, cada un ten a súa manía. Pero a min que pesen. Sabedes, incluso para cortar, para pelar e tal, non, pero así sí. Moi ben, así finiño. E agora, así mansiño, pouquiño, pouquiño. Repito, teño no 4 isto, iso fervendo. Teño no 6 e no 6. Tampouco que bota aí, non? A pataca, sabedes que a pataca cando rompe, cando o tes aí a tope. No momento que comeza a ferver a pataca, hai que baixarlle hasta que se manteña o fervor. E despois cada cociña, pois según os díxitos que teño, e demais, eu fago porque este do 0 ao 9. Pero vosotros controlades a vosa cociña. Oye, pois esa pota mantén o fervor no número 3, pois no 3, no 4, pois aquí igual. Eu sei que no 6 ten un fervor medio, un fervor un poquinho tirando abaixo. É o que nos interesa. Bueno, pois mirad unha cousa. Agora, o único que me queda é rustrir esta cebola, co allo, cocer a pataca e cocer as castañas. E a partir de aí continuamos, proseguimos ca receita. Un chisco, dun ollo, xa o sabedes. Agora, veña. Bueno, pois listo. Como molan os chiscos dos ollos, aquí. Porque aparece todo así, todo cocido, todo aí, todo feito. Caralludo. Xa teño a pataquiña, xa teño as castañas que vou reservar. Estas bonitas e tal, vou reservar. Porque despois mola empratar con elas, e que queden aí, que toque a unha castañiña cada un, mola. Ben, a ceboliña, mirad que cor, como mola. Esta foi a Sanxenxo a tomar o sol, aí a temos. Vale, con esta recendo tan chulo que temos aquí, máis imos a facer esa salsiña. Aí, deixamos evaporar un pouquiño o alcohol, Deixamos evaporar, mesturamos todo ben. Aí o temos, 9, 8, 7, 6, 5, 4... E aquí sempre o digo, o fuciño é o que traballa. Cando evapora o alcohol? Vas a andar con un medidor aí e tal, non? Xa miramos, ainda ten. É cuestión de acostumbrarse, pouquinho a pouco. Vas collendo o rollo. Mirade que textura, que cousa rica. Isto solamente así xa está un poquinho forte así, con este viño e demais está un poquinho forte, pero en vez de botar moito, me refiro como unha salsa para cantidad de cousas, para carne sobre todo. Pero imos a traballar un pouquiño máis esta salsa. E para iso, o que precisamos é un pouquiño de caldo de carne ou de verdura. Eu teño de carne para dentro. Non nos pasamos, normalmente un vaso. Va a decir, quedou moi aguado. Non pasa absolutamente nada, porque isto unha vez que ferve, o que fai é
buscamos o espesor despois e listo. Xa temos o caldiño. E agora, o que imos a facer é botarlle as castañas. E para iso, estas as reservamos, que son as bonitas. Agora, para axudar a que se desfaga, aquí, antes, cando vos dicía, como comentaba, despois ao final, cando teñamos todo isto mesturado, se queredes, bueno, pois polo pasador de puré. Vale, se queredes. Eu non o vou a facer. A mí vai me gustar así. E imos a facer a salsiña así, con estes anaquillos así que se atopen. Só a recendo que hai agora mesmo, que está soltando a castaña, a trocear así en anacos, xa dá ganas de coller cantos tazadas de cativos. É unha cea, Eu supoño que en todas as casas, pero que hai de cear? Un vaso de leite con castañas. E costilla as castañas, espelábamos todos os cativos, que oímos a presa de castañas e botábamos. Ora botas os cereais eses de bote que teñen azúcar a mazo, que están todos elaborados. Si cearan iso, un vaso de leite con castañas, iso sí que era alimentación. E o sigue sendo, Ai, isto temos listo. Esta salsiña temos listo. O único que temos agora é darlle o sabor, nada máis. E que sabor queremos? Este. E agora, aquí dentro, sabedes que vamos a meter aí dentro? A pataca. Mola, que rico! Estou desexando rematar esta receita. Para encarlle o dente, non ten outro fin. 9, veña. Aí está. Comezamos a formar a salsiña. Comeza a ferver, o arrecendo xa cambiou, o viño, que é doce, igual que a castaña, comeza a sacarnos esa combinación de arumes, xa está moito máis presente. Ai, que rico. Ben, de acordo, vou cambiar de aquí para aquí. Por qué? Agora vos explico. E aquí o mínimo. Vou deixar isto ao mínimo, despois se vedes que queda con pouco caldo, ou engadides un pouquiño de caldo ou un pouquiño de auga. Non vai perder sabor, porque lle metades auga, non vos preocupedes. Isto está cargado. Aí. Eso é. Segunda parte. A carrilleira. Pataca e castaña. Uah. Jaricia aí. Sí, señor. Tixola das grandes. 8, 9. Ben. Chisco de aceite de oliva virxe extra. Para forrar dicir todo isto, aceite de oliva virxe extra, xa se di AOVE. Vos lo digo porque moitos le dicen, oi, pero que o AOVE, AOVE, son as siglas, simplemente, nada máis. Moi ben. Aí vai. Limpamos un pouquiño a táboa. E agora, o que imos a facer é coller estas carrilleiras e imos a abrilas pola mitade. Explico por qué. Si a poñemos así, na tixola, o que vai facer a carrilleira cos seus xugos de dentro é facerse unha pelota, facerse así, hinchan. Porque queda toda marcadiña por fora, pero por dentro a carne ten un fervor. Ese fervor produce vapor. Ese vapor, unha vez que tes a carrilleira ben selada, o que fai é que hinche, non ten por onde salir e hincha. Entón non se termina de cocer moi ben por dentro. Por iso hai que facerlle un corte transversal á carrilleira. De acordo? Se non queredes, non o credes, probade. A min pasoume, por iso vos lo conto. Pasoume. Imos aló. Eña. Así pola metade, o longo, se queredes, a deixades así, e se non a separades. Así me refiro. Así. Vades? E se non, mire, de feito, vou deixar un así, e a outra, a outro vou separar. Vou facer dúas, e despois marco as outras dúas. Importantísimo, pero importantísimo. Aquí o comensal ten que esperar polo prato. Con isto quero decir de que como deixedes esta carrilleira
5 minutos por aí por fora bailando, vai endurecer, vai quedar... Aquí tens que poñer a carrilleira e directamente papala. Mirade que bonito, que corazón. Moi ben. Ponse un sorriso porque xa, o que falaba antes dos arumes, xa empezan agora. Vou botar moi pouquiña sal, porque despois gustame botar a sal en escamas por riba. E aquí nesta mismo, isto vou no guardar. Isto tamén, imos a marcar este así, en anaquiños, así, mellor. Bastonciños. E este tamén. Ben. E imos a marcar por aquí. Mola moito acompañar algunhas verduriñas. E, bueno, e se tedes frescas, mellor, Unha ensaladiña tamén aquí, ben, cara ayuda. Unhos tomates así en liscos, tipo carpaccio e tal, e poñer isto. Fantástico. Os pementos, estes pementos de piquillo, cando escolledes as latas, se non poñen que están asados, tedes que pasalos, porque senón os estades comendo un cru, Porque o que fan as fábricas é meterlle un golpe de calor para podelos pelar e depois embotan así. Entón, home, o pemento, cando tomas moito, pois non senta ben o estómago. Entón, é importante marcalos na tixola. Bueno, amigos e amigas, aquí non me queda nada, Me deixades 2 minutiños. Bueno, aquí deixamos. Mirade, o que decía antes, dades conta que como comeza, ainda que abrimos, comeza a levantar o que falábamos antes. Aquí tedes o chollo, vedes? Se non chegamos a abrir, aquí temos unha pelota de ping-pong, vale? Pero isto, o día que fagades, vade repetir 3 veces a semana, e se non xa veredes. Un chisquiño, que nos vemos aí, na esquina da mesa. Ata agora. Cocemos as castañas e as patacas e reservamos. Nunha tixola rustrimos a cebola e o allo. Engadimos o viño doce, o caldo e as castañas ben picadiñas. Noutra tixola marcamos as facianas, os pementos do piquillo e os alloporros. Empratamos e listo para comer. É fantástico, ter este produto polos nosos montes e poder sacar este partido tan directo, incluso cando non é a época, como fixemos agora mesmo, a través dunha castaña pilonga, que estamos na época, pero me neguei a dicir, non, vamos a traballar ca castaña pilonga para que a xente conozca como se prepara. Estou falando nas castañas nos montes. Sabedes onde eu collo as castañas? Na praia. Galiza é dos sitios onde estás tumbado ao sol e estás mirando para arriba. Es ves os castiñeiros, aí, as follas e as castañas como se están formando no brao. E dice, ui, estás tomando o sol, estás lendo un libro e dice, este ano é ano de castañas. Iso na praia. Que digan por aí por Levante si pasa eso, con todo o turismo que hai. É moito. Adoro Galicia. Vémonos, amigos e amigas. Un bico moi forte e ata outro día. Chao.